El gerente de atención primaria, Manuel Blanco, impartirá mañana a las 6 de la tarde una conferencia sobre el testamento vital en el Centro de Mayores de Caixa Galicia. Será la actividad con la que se pone en marcha el programa del Día Mundial da Saúde, que este año incorpora un nuevo mensaje. Debemos, por tanto, mellorar a seguridade dos centros de saúde, preparalos mellor e facelos máis funcionais para casos de emerxencia. Un año más, cerca de 40 asociaciones tomarán la calle del Paseo los días 27 y 28. Los ourensanos podrán testar cómo están de salud. El alcalde presumía esta mañana de la calidad de vida de la ciudad. Temos unha boa calidad ambiental, temos un bo nivel de saúde, en definitiva, eu creo que temos unha alta creatividade. E iso ven dado por moitas razóns, non porque sea mérito de naiden exclusivo, senón porque temos a cidade que temos unha cidade bonita, temos unha cidade con un río que nos permite pasear e disfrutar os dous márgenes dereito e esquerdo envidiable de moitas cidades. Temos unha cidade segura, temos unha cidade con moitas ventaxas. Durante el acto, el alcalde hacía referencia también a los cambios que se producirán en el gobierno municipal. Advertía que el relevo de cargos no se producirá antes del próximo pleno. Será ese momento, os dous grupos políticos que conformamos o goberno desta cidade, nos sentaremos a falar e, obviamente, no marco, no ámbito do acordo establecido de goberno fai 2 anos, pois abordaremos eses repartos de responsabilidades que, por delegación do alcalde, se teñen que producir.